Rainer María Rilke e Rosalía figúranme ensamblados nun tecido de imaxes. Ela, desde a matanza, colle as oucas do mar que se lle escorre. El percorre os tapices da dama do unicornio pendurado nos muros de Bussac. Acaso non conviña tratar literalmente das mulleres? Mellor é imaginar a nena espida no xergón do Barrelo ou nas tapicerías do señor d'Aubusson. Son as que non se renden as únicas imaxes da arte memorable. Houve unha nena nimbada polos deuses, naceu desposuída e alugouse á intemperie. Deshabitou as múltiples casas que non tivo ata o seu pasamento. Desaloxado o corpo, deshabitou a tumba e empezou a habitarnos íntimamente a todos. É moi excelsa a nota que pon dentro o arreguizo porque zuga a amargura nos sermos da súa idade. Ti sente a tristeza do corazón que medra contra a noite, apálpase e braceas no desfondado mar de espesas oucas, sen atopar a beira consolo que te salve. Rainer María Rilke naufragou nos engados da dama do unicornio. Tamén Luís Cernuda puxo a Monsel de Sig como divisa. Xogas a vida e morte con materias que nunca se che entregan, simulas que te quentas na fogueira dos deuses, é só porque o atereces, e daquela levantas muros de pranto e cólera en palabras inermes. Venme o aire en refachos polo mar de Carril e treme cortegada. Na casa de Abuín vense meter a furto o bravo Atlántico. Eles nunca atoparon quizáis que nos quixese coa doazón sublime a que o xenio demanda.